Lectura do Santo Evanxeo segundo San Lucas. En aquel tempo rogáronlle os apóstolos ao Señor: aumentanos a fe. O Señor respondeulles: se tivesedes unha fe das dimensións dun grán de mostaza, diríadeslle a esta moreira: arríncate e plántate no mar, e seguro que vos obedecía. E quen de vos que teña un criado arando ou pastoreando, lle di cando chega da veiga: entra axiña e ponte á mesa? Non lle dirá máis ben: prepara a cea, viste a roupa de traballo e ponme a comida? E cando eu remate de comer e beber, comerás e beberás ti. Ou é que aínda lle vai ter que bastar agradecido o criado por facer o que lle manda? Así tamén vos, cando fragades todo o que se vos mande, dicide: somos simples servidores, total, non fixemos máis do que tiñamos que facer. Palabra do Señor. Queridos irmáns, paz e ben. Vese que os apóstolos vían que, co seu nivel de fe, non chegaban aos mínimos que lles pedía o Señor. Hai veces que crer, confiar, vólvese difícil, demasiado difícil. Entón, como os apóstolos, adoitamos dicir: non teño fe para tanto. A nosa fe non se adecúa á realidade terrible. Queda como acazapada, deprimida e angustiadamente suplicante. Todo o máis que chegamos é a resignación. A xente de hoxe gustanlle as cousas que ven. Nós, os católicos, somos tamén fillos do noso tempo. E o Evanxeo fálanos de fe, algo abstracto que non se ve. A fe, que é? Para que serve? Porque os cristiáns dicimos que temos fe. Esa fe, dicimos, axúdanos a seguir camiñando cara adiante mesmo nos peores momentos, mesmo cando a morte ou a enfermidade achégase ao noso lado. Porque ter fe non significa que non haxa problemas, ou que non nos doian as mortes dos seres queridos. Temos permiso e ata dereito a aflixirnos. Non se nos proíbe a tristeza, pero convidásenos a acollela moi a fondo, porque tamén a tristeza e a dor teñen un sentido. O único a que non tenemos dereito é a aflixirnos como se poidan aflixir outros, os que non teñen fe nin esperanza. O profeta Habacuc seguramente tiña fe. Por iso, o Señor dalle unha tarefa a de denunciar a injustiza, pero era tanta que lle desborda. Por iso, interroga directamente a Deus, unha pregunta que tamén nos podemos facernos, atacando. A resposta de Dios é desconcertante. Non dá explicacións, senón que pide fe, ou sexa, unha confianza sen condicións, absoluta. Comprende perfectamente as queixas do pobo e do profeta. Entende que non todos poden aceptar a aparente tolerancia divina cara aos malvados, pero o que pasa é que a prosperidade, a alegría, a boa vida dos malos, en realidade é o principio da súa ruína. Ao final, no momento de render contas, condenáranse polas súas obras inicuas. En cambio, para o xusto, para o que ten fe, abrírase o camiño da salvación, ou sexa, da vida eterna. Tamén apela á fe,
Pablo na segunda lectura. Ao final do século I existían falsos mestres que difundían doutrinas erróneas, extrañas e fantásticas, e comenzan a infiltrarse nas comunidades cristiás. A adhesión a devandita interpretación errónea do Evanxeo conduce a graves desviacións teolóxicas e morais. Pablo diríxese a Timoteo como líder da súa comunidade para que estea alerta e protexa aos fieis, sobre todo aos que están particularmente expostos e tentados de adherirse a esta herexía que se estende. A mención do Espírito Santo lémbranos que esa tradición que recibimos nos dogmas no catecismo de la Iglesia, nos documentos do Magisterio, é susceptible de ser interpretada, de desenvolverse, de adaptarse aos novos tempos. Por iso, non se entenden os dereitos humanos hoxe como se facía no século XXV. Ao neno, bastalle a fe do neno, ao adulto, a fe infantil, como a roupa de neno, quédaselle pequena. É tarefa dos pastores saber axudar a crecer espiritualmente ao rabaño a el encomendado, sempre dentro do marco da doutrina da Iglesia, conservando a comunión con ela, evitando as doutrinas equívocas e contrarias á fe. E Xesús, no Evanxeo, fala da verdadeira relación con Deus. Na época de Xesús, os fariseos poñían en primeiro lugar os méritos. Lembramos a aquel que, na sinagoga, recitaba a lista de todo o que fixera, fronte ao publicano que non se atrevía a levantar a cabeza. Con todos eses méritos, gañaban o dereito á salvación. Este modo de pensar a relación con Deus parécenos lóxico. Tanto fago, tanto acumulo para o meu xuízo final. Non nos damos conta de que pensamos como os fariseos. Home, servo esforzado, téntao, pero non podemos exigir nada a Deus, que nos dá todo gratuitamente. Non tanto polo noso méritos, senón por mera graza. Se non poñemos atención, existe o risco de caer no egoísmo espiritual. Colocamos no centro non a Deus, senón a nós mesmos. Facer as cousas para sentirnos mellor é presumir ante Deus, non por puro amor a Deus, e caemos no fariseísmo. Podemos converter a Deus nun contable que se dedica a levar as contas dos pecados e os méritos. Por suposto que temos que seguir facendo boas obras, e facer o que é bo segue sendo un imperativo moral para todos, pero todo coa motivación correcta. Xesús quere purificar os corazóns da competencia ou envexa espiritual. Non temos que rivalizar para conseguir o amor e o favor de Dios. El ten suficiente amor para todos e cada un dos seus fillos. A liña entre facer as cousas por amor de Dios ou por amor a un mesmo é, ás veces, difícil de distinguir. Por iso, Xesús avisa con estas palabras do Evanxeo de hoxe. Hai que amar de maneira incondicional, sen esperar nada a cambio, tal e como Divos ámanos a todos, para poder entrar no reino de Dios. E cústanos, porque esa forma de pensar está moi arraigada en nós. Por iso temos que crecer na confianza, na fe. A fe dá sentido ao camiño, porque o Señor vai diante e sabe onde vai. A fe danos a alegría de camiñar ombreiro con ombreiro, co Señor. Esa é a fe de verdade. É fe que nos fará dicir: Señor, camiñando tras de ti non fago máis que o que teño que facer. Son servo inútil e sen proveito, pero feliz de ir contigo onde me leves. Así, recoñeceremos, aínda que en ocasións con dificultade, o camiño que El desexa para todas as súas criaturas. Saberemos o que temos que facer, e facendo o que debemos facer, aproveitando o momento, a ocasión, poderemos axudar para que outros e nós mesmos cheguemos a escoitar aquilo de
Vide, benditos do meu Pai, o voso irmán na fe, Fernando Ruiz.